Hola, soy Cita Cartagena, vendo na plaza do mercado de Bueu. Bueno, eu fai sobre uns 30 anos que vendo na plaza de Bueu. Nos vimos dunha generación de pescantinas. Miña avó era pescantina, miña nai era pescantina, eu xijo, un fillo meu, un neto, bueno, somos unha generación bastante larga de placeiros, de pescantinas. Antes se traballaba moitísimo, non cabe duda que nos agora tamén traballamos moito, pero a xente de antes traballaba moitísimo, porque non había coche, non había transporte, había que traer na cabeza as patelas, e os non, os temos nos carritos, nosos coches, e nos máis fácil traballar. A vida de antes era moito máis dura. O que peis máis demanda a xente, bueno, depende da época. No inverno vai o rapante, a merluza, o rape, pero ahora mismo no verano pois vai máis o peixe azul, a sardiña, xurelo, chincho, a cabala. Bueno, a mí o peix que máis me gusta de todo o mar é o rodaballo, que me encanta o rodaballo, é un peix que máis me gusta.